As que acaban de ver son imaxes de hai case 10 anos do incendio que arrasou a planta de Fandicosta en Moaña. Hoxe reviviron aquel incendio cun gran simulacro en que se trataron de corrixir algúns dos erros cometidos daquela, en especial a mala coordinación que houbo entón entre os medios de emerxencias. Carlos. O incendio de 2016 devastou as instalacións da antiga Fandicosta. Durante meses aquí non se puido volver traballar. A empresa, con problemas económicos, nunca se recuperou por completo e, de feito, ano pasado acabou sendo adquirida pola nova Wofco. O obxectivo do simulacro doxe é evitar que algo como aquilo volva a acontecer ou, se inevitable, cando menos reducir os seus efectos. Por iso, hoxe, aquí recreáronse diferentes escenarios: un incendio industrial, unha vertedura contaminante ao mar e tamén unha suposta nube tóxica que se foi dirixindo cara á zona de Rande. Volvemos a 2016, pero para facelo mellor. Hoxe hai outro incendio, falso, pero máis grave. De feito, a ubicación do incendio se puso unha zona media da instalación, co cual hubo que dispor dous puntos para ubicar o personal, dúas salidas. No simulacro participaron bombeiros, Protección Civil, a Policía Local e a Portuaria, a Garda Civil e ambulancias, gardacostas da Xunta e remolcadores. O reto era coordinalos a todos. Aquí en el 2016 hubo un incendio real y toda la ayuda externa, pues hubo una descoordinación de esos equipos de ayuda. Que foi un dos errores que cometimos no 2016. É dicir, no 2016 nos estableceu un posto de mando estacionario, fijo. En esta ocasión sí, entonces todos as agencias, os medios intervintes estaban reunidos nun lugar concreto. Todas as órdenes partían dun mesmo lugar. Esta vez no simulacro morreu un dos feridos, pero o resultado en realidade foi moi bo. Sí, se aprendeu moito. Dentro do propio posto de mando está integrado todo o mundo. Eu teño información como responsable do posto de mando tanto de bombeiros como de autoridade, como policía local. Traballar en equipo e que faga falta falar o menos posible, non? Xa que cada un sepamos o que temos que facer ao chegar ao punto. Exercicios como estes son obrigatorios nas grandes empresas. O sistema SAlerta activouse hoxe en Andalucía